A pousada de Ribadumia podería estar operativa neste 2018, así o manifestou o alcalde David Castro despois de reunirse co deputado provincial David Regades. Onte mantivemos unha reunión con David Regades precisamente para falar de temas importantes do Concello, no que se falou da pousada, que era un tema moi importante para nós, e ao mesmo tempo tamén se falou do servicio da Oral, que é o servicio recaudador de impostos do Concello de Ribadumia. Das 4 pousadas existentes, a de Ribadumia é a única que aínda non estivo aberta ao público nunca. A Deputación de Pontevedra investirá este ano €500.000 para rematar as obras da instalación que aínda están pendentes. Isto conleva consigo tamén cumplir un convenio, cumplir unha serie de obras e servicios que hai que facer en torno a Santa Eulalia, dende o bar, por exemplo, a Senra, urbanizar, digamos, todo eso, ata o campo de fútbol do Club Deportivo Ribadumia. Todas as calles tamén que están pendientes. Tamén queda unha parte de atrás da pousada que hai que urbanizar, ese é o compromiso. Por lo tanto, nós o que pretendemos é que nestes próximos meses, neste próximo mes, tratar de avanzar en eso, si é posible, estas obras todas que queden terminadas no ano no que estamos, no ano 2018. Outro tema que se abordou na reunión entre o deputado provincial David Regades e o alcalde de Ribadumia, David Castro, foi a intención por parte do goberno local de xestionar directamente a recadación de impostos. Segundo a previsión dos técnicos municipais, Ribadumia aforraría €70.000 anuais, rescindindo o contrato co Oral.